Ben, imos continuar, se vos parece, para non coller moitísimo retraso. A continuación vai falar Óscar López, que é membro do Grupo de Estudos Audiovisuais, investigador predoutoral FPI asociado ao proxecto LESCAP, sobre o que versa este simposio, e que ademais cursa estudos de doutoramento no marco do programa en Comunicación e Información Contemporánea do Departamento de Ciencias da Comunicación desta universidade. A súa tese aborda ademais o impacto da Lei 1322 xeral do audiovisual no relativa á presenza de contidos audiovisuais en linguas cooficiais no ámbito digital, aínda que hoxe nos vai falar da protección da infancia e da mocidade tras a lei audiovisual. Así que, cando queiras, Óscar. Ben, boa tarde. Como dixo Pablo, como podedes ler... Non podedes ler. A ver se poñen agora. Hoxe vou falarvos da protección da infancia e da mocidade tras a lei audiovisual, en particular, sobre todo, de como está articulada no propio texto esta cuestión. Protección, en primeiro lugar, porque, como logo veremos, é unha das primeiras cousas que habría que dicir, das máis importantes, creo eu, a infancia e a mocidade está, sobre todo, representada en termos de protección na lei audiovisual. Para falarvos desta cuestión, irei debullando de maneira resumida, porque tampouco dispoñemos de tempo para aprofundar demasiado en todos os artigos que tratan a cuestión, que son moitos e de diferente tipo, no contido do propio texto, en relación, sobre todo, cos obxectivos da propia lei, coa estrutura interna que presenta, coa súa relación coa lei precedente do ano 2010, e tamén con algúns desenvolvementos ou algunhas consecuencias posteriores que xa podemos calibrar a 2 anos da entrada en vigor desta lei. Comezarei, en primeiro lugar, polo preámbulo. Bueno, vai ser unha presentación con bastante texto, xo aviso, así non son traidor, pero, bueno, considero que é mellor que tamén vexades os artigos dos que me estou referindo, e sinalei algunhas cuestións que considero máis relevantes en negriña para que se vexan mellor. Dicía que comezarei por este preámbulo da propia lei, a parte segunda, neste caso, que comeza facendo un repaso de cales son as principais innovacións que introduce a Directiva de Servizos de Comunicación Audiovisual do ano 2018, que é a que viría a transpor no ordenamento xurídico español esta Lei 13/2022. Como podedes ver, no que ten que ver cos menores, son fundamentalmente dúas cuestións as que subliña o legislador. En primeiro lugar, a equiparación legal dos servizos de radiodifusión tradicionais e dos servizos de petición, e tamén a inclusión dos denominados servizos de intercambio de vídeos a través da plataforma, é dicir, como YouTube, Twitch, TikTok e outros portais nos que son os usuarios os que crean e emiten contidos, e o servizo propiamente consiste na cesión desta plataforma, un pouco no control de fondo. Recollendo este espírito da directiva, a lei preséntase na parte terceira do preámbulo, define o legislador como unha lei que ten unha vocación de adecuar e modernizar o marco xurídico básico e tamén unha vontade de permanencia nun entorno, nun contexto como é o contexto da comunicación audiovisual na era digital, moi dinámico, en constante cambio. Ademais, fálanos de que ten a pretensión de establecer as mesmas regras de xogo para os diferentes actores, distinguindo únicamente as obrigas en función non do soporte, non das ferramentas tecnolóxicas empregadas por cada medio, senón en función da capacidade de control sobre os contidos. Isto tamén é un punto un tanto delicado, porque, como logo veremos, abre a porta a limitar bastante a intervención ou a regulación que se establece dos servizos de intercambio de vídeos a través de plataforma, precisamente polo que comentaba antes, de que non hai un control editorial sobre os contidos directo por parte dos responsables destes servizos. Vou resumir agora un pouco onde está a chicha, onde están os principais contidos relativos a menores na lei. Habría que sinalar aquí, en primeiro lugar, que no título primeiro de Principios Xerais non existe un artigo específico sobre a cuestión dos menores, o cal é bastante sorprendente porque é un título que precisamente, como o seu nome indica, establece aqueles principios, dereitos, cuestións fundamentais transversais a todo tipo de servizos de comunicación audiovisual. Pero a cuestión dos menores non aparece aquí como tal, con identidade propia, o cal non quere decir
que non estea recollida na lei, senón que está recollida pois, noutro sitio tamén un tanto peculiar que logo veremos. Neste título primeiro hai varios artigos que se refiren de maneira un pouco máis tangencial á cuestión dos menores. Son, en primeiro lugar, o artículo 4 sobre dignidade humana, porque recolle a non discriminación por idade, tamén os artigos 10 e 11 sobre alfabetización mediática e conciliación persoal e familiar, e o artigo 15 sobre códigos de autorregulación e corregulación, porque é unha figura que se usa bastante no tocante a menores, como logo veremos. Xa posteriormente pasaríamos ao título 4, relativo ao servizo radiofónico sonoro a petición, que ten un artigo xa, neste caso sí, específico sobre protección de menores, pero que é un artigo que basicamente remite a artigos posteriores propios do servizo televisivo, establece un sistema de franxas horarias análogo ao que hai na televisión lineal e pouco máis. Temos as principais novidades desta lei neste título 5 de servizo de intercambio de vídeos a través de plataforma, que establece unha serie de obrigas para as plataformas, para a protección de usuarios en xeral e de menores en particular, logo unhas medidas que desenvolven estas obrigas, tamén unhas restriccións adicionais no artigo 90 ao tratamento de datos persoais de menores e, por último, tamén hai que sinalar pois esta figura dos usuarios de especial relevancia, os denominados influencers, é dicir, usuarios que se dedican de maneira profesional ou semiprofesional á creación de contido, que teñen un determinado volume de audiencia, de facturación mesmo, porque facturan, están os requisitos para ser considerado de feito usuario de especial relevancia están desenvolvidos nun regulamento aprobado mediante decreto lei do pasado mes de abril, que teñen, porque sí que teñen capacidade de control editorial sobre os contidos, son os que probablemente os crean e os suben á plataforma, teñen unha serie de obrigas bastante escuetas, un pouco análogas a dos servizos tamén a petición, relativas á protección dos menores en cuestións moi básicas como non emisión de contidos pornográficos ou de violencia gratuita, calificación por idades, descripción de contido, etc. Atopamos aquí, xa no título 6, un capítulo enteiramente dedicado á protección dos menores, con 6 artigos, como podedes ver. Isto é algo un tanto curioso no que me vou a parar en si mesmo, porque, retomando o que decía antes, é bastante extraño que o articulado principal da Lei sobre a protección de menores sexa introducido nun título que remite ás obrigas en particular do Servizo de Comunicación Audiovisual Televisivo, sexa lineal ou a petición, porque ademais vemos, por exemplo, o artigo 95, que recolle os dereitos dos menores no ámbito audiovisual, contén disposicións que non son de aplicación exclusivamente no ámbito televisivo. Entón, non ten moito sentido que isto figure nesta parte. Ademais, hai que decir que na precedente lei do ano 2010 os dereitos dos menores sí que estaban recollidos con entidade específica nun artigo propio, que era o artigo 7, dentro dun título tamén sobre os dereitos fundamentais, os principios rectores da comunicación audiovisual. Ademais, nesta lei tamén, no título primeiro, hai recollidos outros dereitos fundamentais, está a igualdade de xénero, dereitos das persoas con discapacidade, tamén unha mención así un tanto vaga a diversidade cultural e lingüística, pero non se recolle con igual rango a protección dos menores. Ademais, resulta tamén curioso que esta subsunción da cuestión dos menores dentro dun título sobre o servizo televisivo se produza nunha lei que, como vimos antes, no seu preámbulo enuncia explícitamente a súa vontade de equiparar todos os servizos, porque, de alguna forma, estáse a partir dunha regulación establecida para o servizo televisivo que logo se vai parcheando ou se vai complementando para outros servizos con disposicións xa particulares en función das características de cada un, porque non para todos vale o mesmo, claro está. Entón, isto tamén é un pouco contradictorio cos principios que vimos antes enunciados. Logo, habería que falar tamén do artigo 124, relativo á protección dos menores no ámbito das comunicacións publicitarias, que basicamente recolle o mesmo que xa figuraba na lei precedente, polo tanto non vou entrar aí, salvo que irades comentar algunhas preguntas, con algunha lixeira variación, pero, bueno, basicamente é o mesmo.
Logo, a disposición adicional quinta, que é relativa á promoción das linguas oficiais de ámbito autonómico, contén tamén unha breve mención moi vaga, porque únicamente fala de fomentar, non establece ninguna obriga específica en relación á promoción de contidos indicados para menores de 12 anos en linguas oficiais en servizos a petición, é dicir, en plataformas como Netflix, Prime Video, etc. Sobre todo aquelas que non están, por non ser en plataformas en principio radicadas en España, obrigadas a cumprir cas cotas de emisión que establece a lei. Logo tamén hai unha disposición transitoria segunda que establece unha cualificación por idade provisoria. Pero, bueno, aquí non imos tratar todo isto, simplemente me centrarei nas tres partes que considero que son máis innovadoras e máis relevantes, que son alfabetización mediática e conciliación familiar, o capítulo este que desenvolve a maioría do contido da lei sobre menores, e tamén o servizo de intercambio de vídeos a través de plataforma que comparece por primeira vez nesta lei, como decía. Sobre a alfabetización mediática, o primeiro que compre indicar é que adquire por vez primeira tamén entidade propia nesta lei. Na anterior sí que había unha mención, pero moi escueta, simplemente se falaba de fomentar a alfabetización mediática, pero non se decía nada máis dela. Neste caso sí que vemos como se detalla un pouco máis en que consistiría para o legislador esta cuestión da alfabetización mediática. Díxenos que tamén é algo importante mencionar nunha exposición sobre esta temática, que non é algo exclusivamente, non debe ser algo exclusivamente dirixido aos menores, senón aos cidadáns de todas as idades. E tamén que non pode limitarse a aprendizaxe de ferramentas e tecnoloxías, senón que tamén, cito aquí a lei, debe supor a adquisición de competencias, coñecementos, destrezas e actitudes de comprensión e valoración crítica. Aquí o problema, como noutros aspectos desta lei, é determinar en que podería consistir exactamente isto, porque é unha cuestión que non se aclara. Do mesmo xeito, no mesmo artigo número 10, neste caso na súa parte 4, falase de promover medidas, favorecer que os pais promovan medidas. Vemos aquí como hai unha cadea que tamén dilúe un pouco este propósito para que, ademais, non se fixa ningún tipo de obriga particular. Dicía, promover que os pais tomen medidas para que os menores fagan un uso beneficioso, seguro, equilibrado e responsável dos dispositivos digitais. Pero, novamente, non se indica ningún tipo de medida, non hai, por suposto, ninguna obriga concreta tampouco pos prestadores, entón, finalmente, queda en pouco menos que unha declaración de intencións. A única obriga que hai no tocante a este punto é para o ente regulador, para a Comisión Nacional dos Mercados e da Competencia, que ten a obriga de facer un informe trienal sobre a eficacia das medidas impulsadas. O último, por certo, que foi publicado este ano, o 9 de maio, abrangue aínda o período 2020-2022, polo tanto, non permite calibrar moito a efectividade ou non efectividade da lei, porque só recolle uns meses após a súa entrada en vigor. No tocante á conciliación, pois atopámonos un pouco co mesmo problema, porque se indica que a autoridade incentivará no servizo de televisión lineal a racionalización dos horarios e as boas prácticas en materia de conciliación e programación, pero non se establece ninguna medida, non se menciona nada máis, non hai ninguna referencia horaria, entón fica, como dicía, nunha declaración de intencións. Pasamos xa ás obrigas e as medidas que a lei contempla para os servizos de intercambio de vídeos a través de plataforma. Aquí sí que están algo máis detalladas, aunque, como decía antes, resulta un tanto diluídas por ese factor de que a ausencia dun control editorial directo é un pretexto, un motivo alegado polo legislador para non establecer demasiada responsabilidade. Únicamente se atribúe a estas plataformas unha responsabilidade máis ben invigilando de control de fondo das plataformas. Dinos a lei, no artigo 88, que os prestadores están obrigados a adoptar medidas que protexan os menores dos programas, dos vídeos xerados por usuarios e das comunicacións comerciais, é dicir, da publicidade, que poida prexudicar o seu desenvolvemento físico, mental ou moral. Da publicidade, por certo, que inserta a propia plataforma, porque a publicidade insertada e inserida nos contidos por parte dos creadores compete a eles mesmos. Aos usuarios de especial relevancia tamén hai que dicir que, claro, os contidos xerados por usuarios que non son de especial relevancia fican un pouco nun limbo.
Certo é que os usuarios de especial relevancia son aqueles aos que cabe suporlle unha maior audiencia, a maioría da audiencia, pero os outros simplemente non entran dentro da regulación e non están obrigados a esas obrigas mínimas que a lei establece para os usuarios de especial relevancia, como a descripción de contidos, clasificación por idades, etc. O artigo 89 desenvolve un pouco esta obriga con algunhas medidas concretas destinadas a facer efectiva a obriga imposta ás plataformas. Vedes aquí, están todas recompiladas, son algunhas características cas que estamos todos familiarizados. Como podedes ver, cláusulas de condicións nas que se indique esta prohibición dos contidos que perxudiquen o desenvolvemento dos menores, mecanismos de denuncia, que deben ter ademais un sistema etiquetado para indicar por que se está a vulnerar as condicións do servizo, sistemas de notificación para dar información ao usuario que denunciou sobre o curso da denuncia, etc. É tamén importante que se indica que estes procedimentos deben ser transparentes, eficaces e de fácil uso, coa intención de que sexan efectivos e de que funcionen. Indícase, ademais, que se fomentará, subliñei aquí fomentará, porque é importante indicar que, aparte de deixar esta cuestión no ámbito da corregulación, nin sequera é un imperativo, como si que é o que se establece nun artigo que logo veremos, senón que simplemente é unha recomendación por parte do legislador para uso da corregulación para coordinar a aplicación das medidas en todas as plataformas obrigadas a este punto. No tocante a prohibición de tratar os datos dos menores con fins comerciais, vedes aquí que se subliña a mercadotecnia directa, elaboracións de perfis, publicidade personalizada. Perdón. Esta é a limitación adicional que se establece para os menores, ademais das que xa rixen para os usuarios de todo tipo. Ben, puxen aquí as grandes cuestións pendentes, ao meu ver. En primeiro lugar, eficacia das medidas previstas, sobre todo os sistemas de verificación de idade e control parental. Hai que dicir que actualmente a idade mínima para ter un perfil nestas plataformas está fixada nos 14 anos. Vai ser elevada aos 16 na Lei Orgánica de Protección dos Menores nos sectores digitais. Entón, ningún usuario, en teoría, debería ser menor desta idade se está navegando co seu propio perfil. Pero, como sabemos, isto non é así, e hai multitud de usuarios que poden acceder de maneira fraudulenta a estes servizos e facer unha conta. Isto fálanos dun problema grave que ten que ver coa complexidade de desenvolver un sistema que sexa realmente efectivo e tamén coa diversidade de ferramentas existente, que o complica. E, ademais, a corregulación prevista para adoptar unha solución común non está a ser moi efectiva neste punto. Tamén hai que dicir que non se ten en conta no articulado da lei, no relativo a este punto, que nestas plataformas os usuarios non son só consumidores, senón que tamén son creadores. E non se di esta cuestión non se di nada dos menores creadores, nin se fala tampouco da explotación da imaxe dos menores de idade, cando se realiza sobre todo con ánimo de lucro por parte dos representantes legais. Menciono isto dos representantes legais porque o artigo 95 sobre dereitos dos menores sí que recoñece o dereito a que imaxe e voz dos menores non se pode utilizar sin o consentimento do representante legal, pero nada di a lei de que acontece cando, por exemplo, un usuario fai uso da imaxe do seu fillo, por exemplo, para emitir os seus contidos, especialmente cando media lucro económico. É unha cuestión, a problemática do sharenting que non se recolle.
Como decía, este dereito, igual que a prohibición da difusión do nome, imaxe ou outros datos que permitan a identificación dos menores no contexto de feitos delictivos, discusión sobre a tutela ou situacións das que sexan víctimas de violencia, son dereitos que rixen para todos os servizos e non só para os televisivos, pese a estar encadrado aí na lei. Tamén hai, ademais, unha promoción de códigos de conducta para garantir un tratamento adecuado dos menores en programas informativos ou de actualidade nos que se dea conta de situacións de risco, violencia ou vulnerabilidade pola que se vexan afectados. Porén, só de programas informativos e non de outro tipo. Chegamos agora a un punto, facemos un pequeno salto para ir a un punto importante na lei, que o artigo 98.2 fala dun acordo de corregulación para prestadores do servicio televisivo e intercambio de vídeos a través de plataforma, que é imperativo, neste caso non é recomendado como no caso dos servizos de intercambio de vídeo a través de plataforma que comentaba antes. A pesar de ser imperativo, de momento non se aplicou aínda. Puxen aquí uns últimos acontecementos que nos serven un pouco tamén para valorar esta cuestión da efectividade da autorregulación, da corregulación que comentaba Enrique pola mañá. Hai que dicir que o 16 de maio a CNMC enviou un requerimento a 90 prestadores dándolles un prazo máximo dun mes para acadar un acordo. E, pasado máis dun mes desde esta notificación, simplemente 24 prestadores remitiron un código de conduta á Autoridade Audiovisual. Isto quere dicir que o remitiron pouco máis da cuarta parte dos obrigados. Fálanos isto dun incumprimento masivo por parte de determinados prestadores, ademais hai ausencias significativas. Está recollido no código RTVE, Mediaset, A3 Media, pero non está, por exemplo, Netflix, aínda que si outras plataformas como Filmin ou como Flixolé, sobre todo as de ámbito español. Está tamén Disney, por exemplo, multinacionais como Disney, pero non está Netflix. Polo tanto, pode verse neste caso, dado que ainda está en fase de consulta pública o Código de Autorregulación, ainda, quedan algúns pasos, como esta saída pola que tantas veces opta a lei non está a ser verdadeiramente efectiva, nin sequera nos casos nos que é imperativo o seu cumprimento. Xa decía antes, pois que case o 75% dos que foron explícitamente requiridos aínda non se adheriron a este acordo nin propuxeron ningún outro. Falando de outras obrigas dos prestadores, hai que decir que todos eles teñen a obriga de proporcionar información suficiente e inequívoca mediante sistemas de descripción de contido para alertar de posibles contidos prexudiciais por desenvolvemento dos menores. Isto desenvolvese de diferente maneira en función do tipo de servizo. Así, no servizo televisivo lineal hai unha prohibición de emisión de contidos con escenas pornográficas ou de violencia gratuita e logo un sistema de franxas horarias para diferentes tipos de contidos. De 10 da noite a 6 da mañá podense emitir programas para máis de 18 anos, de 1 a 5 da mañá é o único horario permitido para programas sobre esoterismo, para ciencias, xogos de azar e apostas, salvo as excepcións contempladas na lei. Hai que dicir que o máis chamativo aquí non son as franxas en sí, senón as franxas que non están, porque na anterior lei había un sistema de franxas de protección reforzada, vulnerado sistemáticamente polas principais cadeas, que neste caso non está. Entón, é importante mencionalo porque é unha sorte de concesión da lei aos grandes grupos mediáticos que viñan vulnerando estas franxas. Logo, por outra banda, os prestadores do servicio de petición teñen que incluir en catálogos separados estes contidos problemáticos e tamén proporcionar mecanismos de control parental. Imos rematando xa co artigo número 100, que é o último deste capítulo,
que nos fala de incentivar a creación de contidos recomendados para menores. É un dos poucos artigos da lei que sae deste paradigma da protección, pero vemos que o fai de maneira un tanto vaga. Fálanos de que porá en marcha a autoridade audiovisual competente actuacións dirixidas a fomentar a produción e emisión de programas especialmente recomendados para menores de idade, adaptados á súa idade, madurez e linguaxe, que promovan o seu desenvolvemento e benestar integral. Porén, como acontecía tamén coa alfabetización mediática, non se aclara nada respecto a que criterios nos poderían levar a determinar isto, nin tampouco se establecen obrigas concretas, nin se fala sequera da realización de informes, como sí que acontecía coa alfabetización mediática. Exemplifica bastante ben, polo tanto, ao meu ver, este artigo, algunhas das cuestións esenciais que acho que cumpriría decir sobre o tratamento dos menores na Lei 13/2022. En primeiro lugar, a súa indeterminación, porque é unha lei que por veces, tamén outras cuestións, pero en particular nesta dos menores, ten unha formulación bastante vaga e xenérica que fai que moitas veces as súas disposicións sexan pouco menos que un brinde ao sol, establece poucas obrigas directas e abusa deste mecanismo da corregulación, da autorregulación, que non parece estar a ser demasiado eficaz, como vimos no caso paradigmático que puxen antes. Ademais, como dicía, ten un enfoque limitado case exclusivamente á protección dos menores como grupo poboacional especialmente sensível e non tanto o impulso dos contidos para menores, únicamente isto que acabo de ler do artigo 100 ou da disposición adicional quinta, e tampouco contempla a participación e opinión dos menores no proceso. Obviamente, se falamos de menores de moi curta idade, pois isto é complicado xa por unha cuestión de madurez, pero de adolescentes ou nenos de máis avanzada idade, pois sí que sería posible e non está contemplado. Por último, hai que dicir que é bastante continuista coa legislación anterior, a pesar da súa alegada vontade modernizadora, e ademais establece pouca presión sobre os servizos de intercambio de vídeos a través de plataforma, que son a principal incorporación, a principal novidade desta lei, polo que comentaba antes de que se escudan nesa falta de control editorial directo sobre uns contidos cos que, porén, son cos que se lucran e nos que se basea o seu modelo de negocio. E isto é todo o que teño que dicir. Disculpade a tose, e se tedes agora preguntas, tratarei de respondelas. Moitas grazas, Óscar. Non sei se hai preguntas. Non? Eu teño unha. Enrique ten outra, pois que empece el. Sí, Óscar, gracias, y mientras te recuperas de la tos, vamos a ver, el tema del menor no es una cuestión menor, pero siempre es la cuestión comodín que nos sirve para hablar de todo, ¿no? Entonces, tenemos un menor que es un consumidor. Por ejemplo, si mis hijos quisieran abrir una cuenta corriente y no tuvieran los 18 años preceptivos, no sería posible, pero sin embargo sí pueden, como bien has dicho, abrir una cuenta que le abre la puerta al mundo, como decía Meyrovitz. En este momento, con los medios de comunicación, lo dijo ya hace medio siglo, permitimos que antes de que dejemos pasar solos o cruzar la calle solos a nuestros hijos, que crucen el mundo a través de los medios de comunicación. ¿Cuál sería el perfil que, después de lo que has desarrollado y el estudio que has desarrollado, cuál sería el perfil del menor que preconizaría una ley justa? Es decir, ¿qué tipo de menor? Bueno, eu creo que, sobre todo tirando o fío que dicías, un menor que non sexa únicamente interpelado en termos de consumidor, senón como cidadán que é tamén, cidadán de minoridade, cidadán que non ten recoñecidos todos os seus dereitos por unha cuestión de idade, pero bueno, que merece igualmente unha consideración en tanto tal. E sobre todo tamén, na liña do que dicía agora ao final, un menor que non sexa infantilizado pese a ser infantil realmente. E tamén non só
como dicía, no caso dos menores de moi curta idade, por unha cuestión de madurez, é complicado sumalos a este tipo de decisións, pero no caso de adolescentes ou público xuvenil, considero que deben ser tidos en conta tamén nas decisións que lles afectan. Creo que na lei non está isto por ninguna parte, e que únicamente o que hai é unha sorte de preocupación securitarista de protexer os menores como usuarios potencialmente vulneráveis, pero non se fala nada, pois, como decía antes, instase a creación de contidos especificamente dirixidos para eles, pero nada se sabe de que contidos son eses especificamente dirixidos para eles. A lei non o determina, a súa voz non é escoitada, e esa cuestión, por lo tanto, queda no limbo. Si, eu tiño unha pregunta nesa liña, pero xa quedou medio respondida polo que acabas de dicir, así que vou preguntar polo acordo de corregulación a que facías referencia, se nos podías repetir os datos de cantos prestadores responderon ao requerimento. Sí, foron requeridos 90. Hai que decir tamén que había unha distinción de tratamento, porque os prestadores televisivos dábase un prazo dun mes, e aos servizos de intercambio de vídeos a través de plataforma non se lles daba este prazo. Había unha maior exixencia sobre os servizos televisivos, tanto lineais como a petición neste caso. Pero dos 90 requeridos, únicamente 24 e un pouco despois dun mes, aunque, bueno, máis ou menos no límite, pero pasando por uns días, responderon este acordo enviando o seu propio código de autorregulación, que agora está en fase de consulta pública, como podedes ver aquí. Non podedes, pero poño. Aquí está. Ata o 28 de outubro está en fase de consulta pública este código de autorregulación que suscribiron 24 prestadores. Xa digo, está RTVE, está Mediaset, está Tres Media, Filmin, Flixolé, Disney incluso, pero non está Netflix ou outros. 24 de 90, pois pouco máis dun cuarto, o que quere dicir que prácticamente o 75% simplemente fixeron caso omiso deste requerimento. E de momento veremos no futuro, pero de momento non hai ningún tipo de sanción nin de consecuencia. Fía, polo tanto, que falábamos pola mañá, que a corregulación, cando non contempla sancións posibles. Sí, eso que neste caso, ademais, é obrigatoria. Sí que están contempladas sancións por ser obrigatoria, pero ainda así sabemos pois o recorrido que ten, pois nos casos nos que simplemente queda pois non fomentar, pois pior ainda, lóxicamente. Hola. Vale. Quería preguntar, porque mencionaches antes, en que vai quedar o tema das verificacións de idade por internet. Pois de momento non hai nada concreto sobre o tema. Estás estudando, foi famoso o tema este da proposta do goberno para limitar o acceso aos web porno, pero de momento non hai nada en concreto sobre isto, tampouco sabe ben que quedou esta cuestión. A idea que se desprende do contido da lei é empregar o mecanismo da corregulación cos servizos de intercambio de vídeos a través de plataforma. De feito, as páxinas pornográficas están consideradas tamén algunhas neste capítulo, outras son servizos a petición. A idea é despréndese un pouco empregar esa corregulación para adoptar unha solución unánime, que é complicado mesmo así obter un sistema que permita unha verificación de idade efectiva, porque normalmente simplemente se basea na declaración do propio usuario. Entón, claro, abre a porta a todo tipo de fraudes, porque simplemente hai que clicar aí e poñer que tes 18 anos ou os que che indique que tes que ter. De momento non foi desenvolvido este sistema de corregulación e, por tanto, non hai un sistema único. Veremos no futuro se avanzan neste sentido ou se queda aí tamén en papel mollado esta proposta. Unha máis breve.